esta actividade física saudável no fogar? Bueno, hoxe continuamos con unha sesión xa un poquinho máis movida. Vamos a utilizar un ritmo para facer un quecemento xa coordinativo e seguimos traballando de novo con periódico, pero hoxe para traballar as coordinacións e agilidade sobre o membro superior, sobre brazos, vale? Coordinación, ollo-man e un montón de elementos de estilo malabares, xa veredes. Ben, para quentar, como todos os días, soltamos un pouquiño, destensamos, recoñecemos o estado muscular de brazos e pernas, balanceamos para soltar a un xeito e ao outro, movemos arriba, deixamos caer. Todo isto nos sirve para destensar, descontracturar e empezar a avaliar o estado muscular. Os pés anchura de cadeiras, desenroscamos os brazos en rotación externa, imos recoñecendo o estado de tono muscular e o noso equilibrio e o noso balance de forzas, que non haxa elementos que nos quiten da verticalidade. Eso é. Oxigenamos e colocamos o corpo. Xa estamos con unha conciencia corporal sobre enfocados no traballo, coa atención posta na nosa motricidade, no noso movimento. Ben, dende aquí íbamos a quentar con mobilidade articular, que facíamos estática, que poden ser xiros, aqueles cambios que facíamos de lado a lado, ou máis os xeonllos. Podíamos tamén ir mobilizando xa as cadeiras, de lado a lado, tamén de maneira circular, sempre en movimentos fluidos, lentos e controlados, balanceos, con maior énfase usando brazos ou simplemente deslizamentos, movimentos de tronco que podíamos facer con maior amplitud se abríamos un dos brazos, ombreiros, círculos hacia atrás, hacia adiante, alternos, o pescozo baixaba, subía dicindo sí, movimento lento e controlado, e movimento lateral tamén, orella a ombro. Pero que vos dicía, hoxe facémoslo un poquinho máis intenso. Poño un pouco de música, imos ver. Volumen. Xa estamos botando. Vou pisar co talón adiante. 1, 2, 3, 4. Piso co talón. Teño que ir seguindo cos meus pasos o ritmo da música. Man contrario ao xeonllo que sube. Un poquinho máis intenso, toco a parte interior. 3, 4, 1, 2, 3, 4, sigo. Toco exterior. Dou unha patada adiante. Si esto es demasiado rápido, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sigo. Subo xeonllos, paso, paso. 1, 2, 3, 4, si es demasiado rápido, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Conto, entre os tempos un desplazamento, ou 1, 2, 3, combino, coordinando xa, veces, talón, xeonllo, lado contrario, combino,
dos. Un xeonllo y talón contrario. Cambio. Pasos laterales. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Doble velocidad o un movimiento para los tempos. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Paso, toco y brazos tocan arriba. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 4. Abro pecho. Muy bien. Eso é, xa temos activo o noso corpo, xa temos o metabolismo alto. Ben, que imos facer entón co periódico? Pois temos un periódico completo, un xornal que imos a facer simplemente unha bola, enrogámolo. Si temos na casa algún celo, algunha cinta, en este caso é cinta de papel, nos serve para que o periódico, o xornal, que nos quede máis en forma de boliña. Damos 2 ou 3 voltas. Bueno, xa temos máis ou menos formada a nosa pelota, de acordo? Ben, pases de unha man a outra. Vamos a empezar a seguimos movilizando y coordinando. Pases cortiños, solamente de bonecas, más longos y más altos, de man a man. Ven, alrededor da cintura, imos pasando a bola, 3, 4, 5, 6, vedes que teño os xeonllos sempre flexionados e un pouco activos. 7 e 8, cambiamos de sentido, de xiro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Abrimos un pouco máis, flexiono, traslado o peso a unha perna e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cambio o peso e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. De unha perna hacia outra, facendo movimentos de 8. 2, trasladando peso, flexión de xeonllo, sigo, balanceo, sigo, balanceo, de lado a lado. Mismo xesto de 8, pero vamos a baixar aínda máis, así vamos a tamén facendo un estiramento e vamos levando a pelota alrededor de unha perna, cambiamos alrededor da outra, tedes que ven polo chan de lado a lado, de lado a outro, xeonllos ben extendidos, tronco flexionado, levámoslo adiante, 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 aguanto, moi lonxe, levámosla detrás, flexión xeonllos, despacio arriba, similar a outro estiramento, similar a este, rodando a pelota por diante, xeonllos extendidos, baixa a pelota a punta dos pés,
y tiro dela, arrastro, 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 alto pescozo. Flexión de tronco, xeonllo extendido, arriba, alto pescozo. E vamos ca terceira, voltamos arriba. Unha máis, baixo, botando aire, arriba, eso é, chegou o pescozo, moi ben. Facemos movimentos circulares, vedes que non agarro a pelota, simplemente a intento deslizar, utilizando a parte do dorso e a parte da palma das mans a un lado e hacia outro. Eso, e se fixese unha pelota máis redondiña, eso, podería realizar de xeito máis fluido o movimento. Se tedes unha pelota na casa e non queredes utilizar o periódico, pois tamén serviría. De acordo? Ben, xa fixemos mobilidades, vamos a traballar un poquinho máis esa coordinación que vos dicía ao principio. Vamos ca palma hacia baixo, temos unha pelota que podemos agarrar perfectamente e facendo lixeira flexión de xeonllo e extensión, imos lanzando e recollendo con dereita 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cambiamos de man, palma hacia baixo, e 1, 2, 3, abro, pecho, abro e con forma de garra, 7, 8, moi ben, vamos de man a man, de unha a outra, sempre hacia baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, por abaixo tamén pases de unha a outra. Paso, unha por arriba, outra por abaixo, por arriba, por abaixo, arriba e baixo. Vedes que a miña mirada teñen que ir en varios planos de movimento, un aquí baixo e un alto. Cambiamos o senso, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo. Isto tamén serve, ademais, para que a musculatura dos ollos, que estes días a temos tan acostumada a enfocar de preto coas pantallas, coas tablets, cos teléfonos, pois descanse e se adestre esa musculatura en outros planos. É preciso que así sexa. De acordo? Ben, seguimos coa nosa pelota, vamos a meter un pequeno exercicio con tamén outra folla de periódico, donde simplemente collamos e facemos, a ponemos así outra vez, e facemos un pequeno churro. Nos sirve tamén para traballar, vedes que fago simplemente un churro, donde acabe bastante en punta, e vamos a traballar un pouco o equilibrio. Eso é, aí está. Intentamos manter 3, 4, 5, 6, 7, 8 segundos sobre unha man, cambiamos. Vamos sobre a outra. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Intentamos facer cambios de man a man. Podemos, en vez de facelo no dedo, na palma. O mesmo. Estamos aí, intentamos cambiar de man, facer aí, agora sí, agora sí, eso é, de dedos a dedos, eso é. Despois de probar coas mans, cos dedos, podemos probar en outras superficies. Imos probar nun xeonllo, manter o equilibrio. Sobre o xeonllo, sobre o nariz. Nos vamos retando e podemos incluso retar ás persoas da nosa familia.
ver quen o mantén máis tempo. Sí? Ben. Coa pelota, máis elementos, si temos compañeros e compañeras, si temos familiares na casa ou irmáns, podemos tamén facer pases, vale? Incluso podríamos traballar con varias pelotas á vez, facendo xa unha especie de introducción aos malabares con 2, 3 pelotas. Sí? Bueno. Continuamos. Ahora pasamos á condición física. Vamos a facer 2 exercicios moi sinxelos que vamos a traballar durante 4 series e cada unha delas vamos a facelo 20 veces, 20 repeticións. O primeiro exercicio máis sinxelo é o traballo da membro inferior que vai ser a sentadilla. Mirade, os pés lixeiramente máis anchos que a anchura de cadeiras, abertos lixeiramente en V, os xeonllos baixarán hacia a punta dos pés, a vez que os brazos se balancean e se estenden hacia diante. E volvemos a vertical. Si me coloco de lado, estendo e ergo. O peso, as nosas cadeiras van hacia os talóns. E isto, vale? O segundo exercicio, adicado ao membro superior. O exercicio máis básico son as flexións de brazos, os fondos. Pero, se iso é moi complexo, podémoslo facer con varios niveis de dificultade. Entón, o máis sinxelo, sobre xeonllos e mans, cuadrupedia. Simplemente teño que baixar un poquinho o tronco e subirlo. Baixar e subir. Se teño un poquinho máis de forza, me coloco en plano inclinado. Me poño de lado e o vedes millor. Eso é, vedes que no primeiro estou aquí, no segundo nivel xa estou aquí máis adiante, flexión, extensión, e no terceiro nivel, se teño moita forza, se son moi capaz, vou a colocar en extensión as pernas e o tronco e facer aquí as flexións. Ben, se trata de facer un movimento fluido porque vamos a traballar a forza e resistencia e como van a ser as series todas seguidas, esas 4 series, vamos a traballar tamén a resistencia cardiovascular, a parte metabólica, vale? Ben, comezamos 20 repeticións sentadiñas, a continuación 20 brazos, sentadillas, brazos, fondos, e así durante esas 4 series comezamos e 1, estendo, 2, 3, 4, 5, non importa baixar moito, facémolo ben simétrico, pero facémolo dinámico. Xa vos digo que é un exercicio de forza e resistencia muscular e tamén un exercicio de resistencia metabólica orgánica, que estamos mobilizando as nosas fontes enerxéticas, que tanto tempo estamos en repouso, que se nos acumula esa enerxía e temos que liberarla das células, temos que facer que queimen enerxía. E 20, vamos abaixo, 20 fondos, podemos empezar por este, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, arriba. Primeira serie lista, vamos pola segunda. E 1, 2, 3, dinámico, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, volvemos abaixo. Como eu quero incrementar un pouco a intensidade, apoio xa os pés e 1, 2, dinámico, 3, 4, se non é moi profundo non pasa nada, hai que moverse un pouco rápido, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O número de repeticións, vamos coa segunda serie, vamos coa terceira. O número de repeticións é orientativo. Se non chego a 20 e me quedo en 15, pois tamén sirve. Vedes que xa necesito respirar con maior intensidade porque estamos xa traballando esa parte metabólica. 5, 4,
3, 2, 1 e abaixo. Volto aos xeonllos para descansar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Última, a cuarta. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Me animo e vou sobre os pés. 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20 e arriba. Soltando as dúas extremidades que acabo de utilizar. Ben, metemos unha segunda serie de dous grupos de exercicios, entón, xa máis dirixido hacia o core. Un en posición prono, outro en posición supino, boca abaixo, boca arriba. Moi sinxelos. Me coloco en plancha e subir e estender. 1, 2, vale? Así está 20. E para o contrario, en posición supino, apoio de mans, subo glúteos e baixo. Isto é. De novo, as repeticións son orientativas. Se chegamos a 20, estaría moi ben. Pero se nos quedamos en menos, non importa. 4 series, 20 repeticións cada un deles, continuo, último bloque de condición física, forte por hoxe. Veña, vamos arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Cambio. Posición supino e 1, 2, 3, 4, 5. Se vou sobrado fácil, fago con solo un apoio. Vedes que solo apoio unha perna e estendo a outra, se non, pois vou coas dúas. Se isto é moito, pois podería facer movimentos simplemente adiante atrás. Hai variantes máis sinxelas, efectivamente. 16, 17, 18, 19, 20, cambio, vamos boca abaixo, segunda, apoio e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, cambio, apoio e 1, 2, 3, 4, se vos fixades eu cambiei o apoio, en vez de ser coas mans, apoio directamente os puños, para non forzar ou cansar tanto as bonecas. Pero poderíamos utilizar calquer tipo de apoio que nos sexa cómodo e que non sobrecarga as articulacións. 18, 19,
20, terceira, volta. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Volta de novo. Posición supino, traballo de glúteo de extensión, cadeira arriba. Si isto non é moi dificultoso, tamén poderíamos facer simplemente a ponte. As seguintes 10, xa levo 8, 9, 10, fago sen ponte. En esa versión máis sinxela, que sería isto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Última. Imos pola última serie. Arriba, 1, 2, 3, propoñendo variantes, outra variante un pouco máis complexa. En esta posición sería isto, con unha sola perna. Podo manter a anterior ou esta, a miña perna. Como son 20 repeticións, serían 10 con cada. E as 20. Último xa. Arriba, 1, 2, 3. Cuarta e última serie deste par de exercicios de desarrollo de forza resistencia muscular, pero tamén metabólica, resistencia xeral, resistencia cardiovascular. É un traballo que estamos a facer de maneira intervalada, con traballo en dous grupos ou dúas series diferentes. 18, 19, 20. Arriba. Fixemos dúas series, dous intervalos de 4 series, 20 repeticións e en total pois uns 5 minutos de traballo por serie, o sea, 10 minutos de traballo. Esos 10-12 minutos aproximadamente que nos acaba de durar equivalen pois a unha carreira continua ou outro tipo de traballo de metodoloxía xa continua, onde non hai paradas. En este caso, fixemos dúas series, dous intervalos con un pequeno descanso intermedio, vale? Soltamos, vamos á parte final. Toca respirar para recuperarnos. Este traballo intervalado xenera ademais o que chaman efecto EPOC, efecto de que na nosa recuperación seguimos consumindo un poquinho máis de oxígeno porque temos déficit de oxígeno que se xenerou durante o exercicio, e ese consumo a maiores fai que o noso metabolismo suba e queimemos un poquinho máis de enerxía durante o repouso, ou seja, que é un traballo de aumentar o metabolismo pos-exercicio, vale? Co cual, pois, maior beneficio se o noso obxectivo é tamén baixar peso ou eso, pois, consumir determinada enerxía. Soltando, xa o temos, facemos uns pequenos estiramentos. Cruzo unha perna diante da outra, descendo, pernas extendidas, xeonllos extendidos, baixo, progresivo, vértebra a vértebra. Suave, ascendo e cambio. Estamos estirando a musculatura posterior, glúteos isquios, que son parte dos grupos musculares, das cadeas que acabamos de traballar en este traballo de extensión de glúteo. Boto aire e descendo, uso a respiración, flexión arriba, cuádriceps que tamén
cando facemos a sentadilla, o reto anterior é un dos principais músculos que nos van a axudar a realizar esas sentadillas, por eso facer este tipo de traballo de estiramento. Segundo a Universidade de Harvard, hai como 3 rutinas ou exercicios diarios que deberíamos básicos para manter a saúde, que son uns 10.000 pasos, vale? Que son 2 minutos de traballo de sentadilla, que pode ser isométrica contra unha parede, e 2 minutos de traballo de suspensión, de traballos colgados, o sea, de coller unha barra, coller un soporte alto onde podamos agarrar e manter o corpo colgado. Iso son para eles, para esa universidade, para ese tipo de estudios científicos, os 3 exercicios resume que inciden de maneira importante na saúde. Membro superior, membro inferior e saúde cardiovascular. Ou seja, que as 3 capacidades físicas aí representadas en 3 exercicios que se cumplen, baixamos, abrimos cos antebrazos, que se cumplen con esas 3 situacións. 10.000 pasos, 2 minutos de sentadilla, que pode ser isométrica contra unha parede, e 2 minutos colgado. Mirade que sinxelo é manter a condición física mínima necesaria para correlacionada coa saúde, para manter a saúde. Abrindo, manteño os xeonllos abertos, apoio mans, baixo, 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 cando bote o aire, baixo glúteos, como se quixese sentarme aí atrás, subo, suave, ascendo, cóbado hacia hombro, sigo recuperando ese déficit de oxígeno que xenerei coas 2 series anteriores, cambio, cóbado a hombro, un máis, por arriba, tiro do cóbado, a man discurre por detrás das costas, vémolo, cambio, tiro do outro cóbado, suelto, regreso, 2 máis así xerais, adiante, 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 vedes que redondeo a espalda, proyectando ombros adiante, coas mans collidas tal cual, tiro arriba, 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 e vou atrás, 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 facendo unha media lúa hacia adiante. Por último, este mesmo, simplemente cruzo detrás, flexiono os xeonllos, flexiono un poquinho o tronco, vou baixando, subo brazos arriba, estendo os xeonllos, mantendo, máxima extensión arriba, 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 manteño, flexión de xeonllos, soltamos, e listo por hoxe, de acordo? Veña, mañá máis, moito máis.